Na primavera de 1467, a abadesa Aldara Eáns acolleu a un irmantiño malferido no seu convento. Algo se está a espertar. Onte e hoxe son tempos de rebeldía, son tempos de liberdade, tempos de amor. Sempre fostedes un herexe. Disculpade, don Nuno. Retoma a nosa conversa do outro día, abadesa. Sempre fostedes un herexe. Coido que sí. Sendo moi nova, vin como perdíamos o convento de San Miguel de Bóveda pola ambición do bispo e fíxenme descrida. Unha cousa son os asuntos do home e outra moi distinta a intención de Deus. Que queredes decir con que perdestedes o convento? Sempre igual. O bispo fai unha acusación sobre a moral das monxas. E xa sabedes, ata o ser máis santo peca 7 veces ao día. Se queredes pillar a alguén en falta, non será moi difícil. Por iso non me gusta que a vosa revolta axuda a igrexa. Moitas veces os bispos, en lugares de seren exemplos, son dominantes. Impoñen tributos e sementan prexuizos. Moitos deberían de ser chamados recaudadores antes que pontífices de Deus. Saberíades como arengar as tropas, miña señora. Non me gabedes, que faredes de min unha cretina que pense que apariron nas nubes. Pariron vos nas nubes. Non, nunha cama como a casi todo o mundo. Por que me cortexades como cabaleiro? Non debería cortexar unha monxa. Non entramos as monxas por amor a Deus como vos contaron, e máis ben un medio de vida. E vos? Non sei a que tanto falar de min. Por favor. Sodes a teimosía en persoa, Eu procedo dunha familia fidalga, son a segunda filla de 7, a primeira muller. Non habería ningún problema en casarme Se non fose por... Eu nunca quixen esas virtudes para ser vendida a un varón. Virtudes para ser o ventre que lle fai os gromos. Non, nunca o quixen. Daquela non sodes un herexe. Sodes unha rebelde. Non tanto como a vos. Antes pregunteivos por que me cortexabades como cabaleiro. Non rematei de decir, se non o sodes. Vos que credes que vos curou? Como imaginades que non sei o voso segredo? Sei que o sabedes. Lembro que desparecín e, cando acordei, tiña a ferida do costado con un ungüento e unhas instruccións escritas da vosa man para facer as curas. Con que sabedes ler. Sei, Non é frecuente que saiban ler as mulleres fora do convento. son muller especial. Ben se ve. Agora deberíades decir que vos parezo fermosa. Xa o sabedes. Non é o mesmo ouvilo dos vosos feizos. Sodes moi fermosa. E ti és preciosa, Nora. Como te chamarei? Nona foi o meu nome. Esta primavera é só para ti. Volverei a ser Nona.
facermo pasar mal. De Melena te esquece a cobardía, convidamos a revoltar sexual.